Estas portas darán paso a partir das 4 desta tarde aos seguidores do Caudal Fest. O festival chega a súa segunda edición na Ribeira do Miño xunto ao Pazo de Feiras onde ultiman preparativos. Con Marea e Izal como cabezas de cartel, a última festa do verán completa un programa de 2 días con grandes nomes da música nacional. O recinto alberga 2 escenarios. Os primeiros en subirse o principal, o Estrella Galicia, serán Bocanada, as 5 do serán. Milleiros de persoas seguirán e bailarán o ritmo dos seus grupos favoritos e mesmo poderán utilizar a zona de descanso da que dispón o Caudal Fest.